sorriso ao entrar. É a mellor benvida que se pode dar. O rebumbio dos nenos a xogar, é a banda sonora que vas a escoitar. Tamén temos moitas festas e moita ilusión. Entre Aidona, Dalma, Agosto e as excursións. Por aí ven, aí está a xente do Burriarán. Por aí ven, aí está as nenas do Burriarán. Por aí ven, aí está os nenos do Burriarán. Por aí ven, aí está todos de diferentes lugares. A mestura que nos une e nos fai geniales. Se un amigo chora, estamos con él. Aquí todos rimos e o pasamos ben. E anda que hai moitos colexios a noso redor. Nos coidamos que o Julio é o mellor.